Vilagarcía non renuncia por completo ás festas de San Roque. Mañá coñeceremos o programa polo miúdo, pero xa sabemos que se evitarán os eventos máis multitudinarios e se fará un esforzo extra para vixiar o cumprimento das medidas sanitarias. Para disuadir aqueles que traten de saltarse as normas, aqueles que estén na rúa en grandes masificacións, sin respetar as distancias, sin poñer as mascarillas de seguridade. Para eso, tal e como se fixeron xa nos anteriores fines de semana, os corpos de seguridade traballarán e serán o duros que teñen que ser e pondrán as sancións que teñan que poñer. Os concertos serán reducidos e con invitacións para regular o acceso. Tamén mudou o formato do combate naval, que se repartirá en diferentes puntos da vila para evitar aglomeracións. Pero preocupa especialmente a Festa da Auga o día 16 e a véspera. O Goberno recorda, non haberá ningunha celebración. Hai incertezas, aínda que nós, como Concello, non vayamos a poñer camións botando auga, aínda que se lle lembre a xente que non se pode tirar a auga dentro das casas. É certo que non sabemos como se vai a comportar as persoas individualmente ese día, que ademais que hai en festivo, pois pode vir moita xente. O Concello acolleu hoxe a Xunta Local de Seguridade. Como cada ano, o Executivo Local, Subdelegación do Goberno e Forzas e Corpos de Seguridade deseñaron e coordinaron o dispositivo especial que se porá en marcha na vila. Apoyos de la Policía Nacional, del Cuerpo Nacional de Policía del resto de la provincia, de Pontevedra o de Vigo, o incluso, como ha ocurrido en algunas ocasiones, de la Comisaría de Santiago. Es decir, además de la que ya existe, evidentemente se va a reforzar de una manera muy visible la presencia de operativos de la Policía Nacional. Tanto Varela como Larriba insistiron no seu chamamento á cidadanía, sobre todo á mocidade. Yo quiero también hacer aquí una llamada a la gente joven, ¿verdad?, que es la que más disfruta del ocio, para que sean extremadamente responsables y solidarios. O ocio nocturno é outra das actividades que máis preocupan. Varela recordou que serán implacables, impoñendo sancións máis duras pros que incumpran. Ademais, agardan contar co reforzo da Policía Autonómica para controlar o botellón, sobre todo nas praias.